Unha pregunta a outra. Quen és? E a outra non responde. Unha insiste a outra. Quen és? Polo de agora non son ninguén, responde a outra. Somos irmás. Xa te o dis? Sí. Eu agora son a maior, así que mando eu. Somos irmás. Sí, parece que unha manda e a outra obedece. Sí, pero iso xa o imos vendo. Sí, porque ás veces iso non pasa, pero sí, xa o imos vendo. Unha parece unha psicóloga, pero despois parece unha nai. Ás veces tamén parece un pai que non fala case nada. Sí, pero repito, xa o veremos. Vale, vale. Cando o pai fala, fala a Dios. Pero agora estamos a falar de nós. E dos nosos pais, que son os protagonistas. Pero casi nin aparecen. Iso xa o veremos. Por que non imos por partes? Que parece que entramos nun bucle e non se vai entender nada. Vale, eu tentarei, pero é que non son moi boa niso. Tampouco son mala, pero é que prefiro que sexa así, como me veña, como saia. Ben, mal... Ti vai dicindo e eu tento ordenar para que nos sigan. Vale, eu non sei se concordo, pero... Continúa. Nesta historia son familia os tres. Sí, e tamén están P, O pai, L, a nai, X1, a avoa de pequena, X2, a avoa de maior, X3, a avoa de máis maior, N, o neto, símbolo do dólar, o primo, T, unha terapeuta, cedilla, unha escultura do avó. o con barra. Explica ti que é o con barra. Pois o con barra é unha vogal utilizada nas linguas danesa, feroesa e norueguesa, ainda que tamén pode ser que no euskera, no antigo euskera, para que se entenda. pois é como un O, pero presionando control 7, control Clarísimo. 7. Aquí, o con barra é o avó. Mellor, non? É alguén que só aparece nun momento, pero en calquera momento desaparece. É o resumo desta historia nesta familia. Que mal rollo. A ver, estos son algoritmos dunha aplicación instalada no móvil, Sí, sabes? pero... Dame mal rollo. Mira, o curioso é que ela, súa filla, Sí. tería a mesma idade que el, seu pai, nesa foto. Deste xeito o algoritmo atina, baseándose nun rastrexo do rostro orixinal e aplicando as coordenadas Mira, que... nunca volvas a facer isto con unha foto miña, xuramo. É unha orde. Sí, unha orde. Vale. Entón xurocho. Ben, grazas. Non, de nada. E mira, poderíase facer isto mesmo pero cos mans? Hai unha aplicación para iso, non sei, para coller unha man unha foto e poñela ti en riba, e, por exemplo, unha foto do meu avó, coller a miña man, fotografiala, que se transforme en foto nun vídeo e que o vídeo faga isto, por exemplo. Sí, supoño que sí, por... Non sei, cosas miñas, pero canto de fiable sería a aplicación? Nada fiable. Pero mira o resultado, que é fascinante. Pero das mans pareceme máis complicado. A ver, habería que aplicar algoritmos das impresións digitais. Sí, pero non creo que unha máquina sexa capaz diso. Pero é unha tradición dos millennials. Contrólana. Ti xa vas bella. Moi gracioso. O meu pai é a miña irmá e eu son a miña nai. Eu, en cambio, son miña irmá. Ti. Non entendo nada. A ver, agora somos irmáns. Ou irmás. Tanto ten? Pero, a ver, para que preguntas se xa sabes que é así? A ver, aquí, ti e máis eu agora, somos todas. Bailas? Que é unha orde? Non. É un ofrecemento. Time has gone, look at the past. What you've got, sorrow and pain. What you've done, taking the train. For tomorrow is today, and you ain't got nobody. Throw away your troubles, think of that tomorrow.
come. Look at the past, sorrow and pain, taking the train. Reláxate. Isto é un simulacro. Sí, pero dame cousa. Comecemos. A fotografía fai ao pai o centro do mundo visible. Non me lembro dese día, non sei se foi... Comecemos polo que non é. A ver, comezo eu. Non é unha foto con flash. Ben, non eran as típicas fotos con flash desa época. Non é unha foto sacada cunha cámara caseira. Por exemplo, unha Berlisa Sport de carrete. A cámara coa que tomaron a foto non era barata. A luz non é natural. Non ten ese ambiente fantasmagórico das fotos con flash desa época, non sei que dicir. Teu pai parece unha fantasma. Que mal rollo... Comecemos outra vez. A fotografía fai que o pai sexa o centro do mundo visible. Outra vez? Está ben, pero non me lembro nada dese día. Comecemos polo que non é. Non é unha foto con flash. Está ben. Non eran as típicas fotos con flash. Unha cámara cara. Unha luz de estudio. Un estudio de fotografía. Unha foto regalo polo Nadal. Unha decisión do pai. Que máis ordena. O pai parece un rapaz de 24 anos. E ela? A muller. Por que non dis miña nai? Pois para distanciarme, déixame facelo a miña maneira, por favor. Continúa. Teñen pinta de ser maduros, a pesar de ser cronolóxicamente novos. O fondo é azul, a luz non é natural. Ela ten un cabelo que rodea o seu rostro como unha fervenza amazónica. Inspirarte o serio. O vestiario dela conserva algo do hipismo dos 70, ese pano morado con pedriñas brillantes adornando o seu pescozo e que cae, se o abrira, pois polos seus peitos como dúas rochas de rubís. Pero ese pano sinala un lugar con significado. Deus, detrás dele está Deus. Deus está nas gorxas dos que non poden falar. Una hostia. Os vaqueiros de tiro alto que leva postos ela son como os que están de moda agora. A roupa venderíase ben nunha tenda de segunda man e seguramente sería máis cara que 40 anos atrás. Iso tamén é cousa de Deus. Non penses desde o diñeiro, pensa desde o corpo. Ela ten unha boa estructura. É morena, delgada, baixiña, con corpo de trapecista, non? Sí. Pendurábase. Chegou a pendurarse en moitos momentos da súa vida. Despois tivome a min. Despois daba paseos polo monte comunal, levaba sempre posto un corpiño cor verde militar. Nunca exerceu profesionalmente nas forzas especiais de combate, pero teríala que ver como saltaba de árbore en árbore. Había semanas nas que non baixaba. Daba unha volta por aí e volvía coas forzas renovadas. Algo semellante o que facía o meu avó cando ia ao bar a tomar unhas tazas. Normalmente a súa odisea tamén demoraba días, a veces semanas, ata que desapareceu para sempre. Entón, se Deus está no seu pescozo, diríamos, segundo a tradición cristiá, que nos pés está o inferno, e nas mans, a terra. Os seus pés, que non se ven, chaman a atención por iso mesmo. Son a representación dun inferno indiscreto. Poderíamos dicir que a súa figura é como un retablo medieval. Bueno, carallo. Tan equilibrado e correcto en formas, tan sosegado que poderíamos descifrar cun golpe de ollo o seu significado. Ela é un ser apolíneo. Ten as mans grandes. Mans de traballadora que unta ladrillos con masa, se queres, alquímicamente, nunha formigoneira de 3 eixes. Seguramente ese día tería as mans un pouco sucias, cos unhas mordidas, como sempre, como as miñas. Agora o que buscamos é unha certeza. E onde pensas buscala? En comparar a miña nai con un trozo de madeira colgado nunha igrexa? Sabes o que me gustaría? Quitarlle o paspartús a esta foto. De quitalo sería como profanar unha tumba. Sí, pero así poderíamos ver as mans. Ademais, é unha foto, a ver. É a única que tes cos teus pais. Eles quixeron así. Como o desexo dunha raíña faraón de que non lle quiten as venas para investigar a causa da súa morte. Parece estúpida a comparación, pero é que se o pensas ben, non está tan desencamiñada.
Tes unha fotografía cos teus pais, enmarcada nun marco de prata, o teu único tesouro, salvado dun espolio familiar. Ela permite que o pai porte o fillo. Ou o pai porta o fillo para que ela destaque. Non, non creo, non. Ou o marido inclínase lixeiramente á súa esquerda para sentir a enerxía que ela despide, chea de luz. Ela chamase Luz. Son unha parella luminosa. Sí. El ten acné e aínda conserva un rostro infantil. Parece canso. Traballaría moito noite anterior. A empresa de adhesivos de Snoopy voáballe a cabeza a diario. Era un labor creativo, pero con pouco rédito. A empresa chamábase Xamadis, Xavier Mangas Distribucións. Utilizou o apelido da súa nai. O seu pai tiña un apelido moi raro. Decía él que era como inventado e que él non se inventa nada. O seu avó era un animal que andaba polos camiños. Morreu nun e ali quedou para sempre. Pero despois meteron nun nicho baleiro dun tipo que fuxiu para o Brasil e nunca máis regresou. E despois enterámonos de que ese tipo era o seu bisavó e... Iso non influe nesta análise fotográfica. Xa, pero non sei, vai ser a cabeza para aí. Cando vexo o meu pai, vexo a miña irmá. De repente doime un montón a cabeza. Aguanta. As mans. Non se lle ven. As miñas. Que lle ocorren? Non podo despegalas. Non podo despegalas. Non as necesitas agora. Aguanta un pouco máis. Tento, pero non o consigo. Só un pouco máis. É sensible. Véselle na mirada. Pero non consigo verlle a cor dos ollos. Os seus ollos son o misterio nesta foto. Ollos cor do mar que non ven. Di algo. Non quedes calado.